O Goberno de Outes traballa na humanización da Praza do Concello. Tamén se conectará o paseo fluvial coa zona urbana da Serra cunhas bancadas. Un dos proxectos que teña por facer o equipo de Goberno de Outes era mellorar e humanizar a Praza do Concello. Os traballos xa se iniciaron a pasada semana para dar un cambio radical a este punto destacado na Serra de Outes ter momento urbano, pois pues estaba, ou presentaba un estado, bueno, pois pues non non adecuado, non? Eh, basicamente servía para aparcamento eh con un firme moi mal estado, non? Bueno, non sei, bueno, pois pues, dende que no seu momento se aprobara en pleno unha unha iniciativa para eh, bueno, pues promover o arranxo e humanización desta praza, o que, o que fixemos foi buscar o financiamento, finalmente atopouse ese financiamento eh, pois, pues, eh, no, na ARD, na Asociación dos Concellos da Ría de Muros de Noia, no Plan de Sustentabilidade Turística. Iniciativa coa que se buscan cumprir dous objetivos. Humanizar, a defentar esta plaza e ao mesmo tempo mellorar a conexión da mesma eh, da, da Serra de Outes, do que é a traza urbana da Serra de Outes, co paseo fluvial, non? que é un dos espazos máis bonitos que temos no, na, na Serra de Outes. Non? Esta é unha obra que ten un orzamento eh, que é ao redor de 211.000 euros, eh, é unha obra que agardemos que este rematada aproximadamente en tres eh, meses, eh, bueno, pois pues que deixe este espazo bueno, pois pues como, como, como debe estar, non como un espazo significativo. E que se poida usar e desfrutar pola veciñance e polos visitantes. Esta non será a única obra que impulsará o Concello, xa que tamén se mellorará a conexión do paseo fluvial na zona da ponte da Serra de Outes por diante case do concello, por detrás da da propia casa da cultura, aí vais a facer unhas bancadas que van a servir para conectar, bueno, pois pues, con ese paseo fluvial que actualmente morre con un paredón eh detrás da casa da cultura, non? Son actuacións destinadas a humanizar os espazos urbanos da Serra de Outes e a eh, mellorar o atractivo e tamén, digamos, eh, a facelas máis amigables para o os peatóns, os, os cidadáns e eh, que eh desa maneira consigamos que a Serra de Outes non só sexa un lugar de paso, senón tamén un lugar para pasear, para estar. E para coñecer e desfrutar da hostalería e dos comercios.